Hola, ¿qué tal? Hoy voy a hacer un vídeo bastante especial y por eso he contado con Víctor Grande, que es un cómico gallego. He decidido que vamos a hablar en gallego, porque, pues, de nuestra lengua e tal. O que imos facer é un concurso para buscar o galego ilustre supremo. O galego ilustre supremo? Sí. Que temos que facer entón? Isto é un concurso como Supermartes, igual. Supermartes, programón. As probas son dúas. A primeira, todos os galegos dicen que contestamos con unha pregunta sempre. Ti crees? Penso que sí, non? A cousa é empezar a facer preguntas e respondernos todo o rato con preguntas. E quen empeza? E quen vai empezar? Empezo eu? E non vas a empezar ti? Non prefires empezar ti? E logo... Necesitas algo? Corto che xamón? Póñoche un cafeciño? Pensas que necesito todo iso? Un cero. Veña, comezo eu entonces. Tocouche! 2-0. Marchas o mércores, non? Para Madrid. E logo non vou marchar. E por que non quedas? Dous. Venga, por que non marchas? Non sei, a verdade é que me quero quedar aquí uns días máis. Sí. Comezo eu entón. Non queres? Costouche responder, Notouseme. E a mí? Por que o preguntas? Porque pensas... Veña, Veña, la definitiva. vas ti ou vou eu? De que falas? Do xogo non? En que andabas pensando? E ti? Non o sabes? Por que pensas que vou saber? Porque eres moi lista. Perdín, vale, gañaches, ala. Non pasa nada, aínda queda a última proba. Como un xogo de dicir galegos ilustres e ir recordando. Pero poden ser, por exemplo, galegos coñecidos, pero que fixeran cousas así, bueno, digamos, malas, non? Tamén pode ser. Sí, podemos facer unha pausa para justificar a nosa resposta. Vale. Comeza ti, que perdiche. Jesús Vázquez. Jesús Vázquez, Ana Quiro. Jesús Vázquez, Ana Quiro, Paula Vázquez. Jesús Vázquez, Ana Quiro, Paula Vázquez, Castelao. Jesús Vázquez, Ana Quiro, Paula Vázquez, Castelao, Rosalía de Castro. Vázquez, Castelao, Rosalía de Castro, Super Piñeiro. Castelao, Rosalía, Super Piñeiro, Francisco Franco. Francisco Franco, Galloso. Vale, Jesús Vázquez, Galloso, Son Goku. Moi galego, Son Goku. Home non. Jesús Vázquez, Son Goku, Silvia Jato. Son Goku, Silvia Jato, Mariano Rajoy. Joder. A ver. Jesús Vázquez, Ana Quiro, Paula Vázquez, Rajoy e Xabarín. Jesús Vázquez, Ana Quiro, Paula Vázquez, Castelao, Rosalía de Castro, Mariano Rajoy, Xabarín, Roberto Vilar. Ah, vale. Jesús Vázquez, Ana Quiro, Paula Vázquez, Rajoy, Xabarín, Roberto Vilar, Curros Enríquez. Ala. Que eu estudiei na ESO de... Vale, Curros Enríquez, vale. Jesús Vázquez, Ana Quiro, Paula Vázquez, Castelao, Rosalía de Castro, Son Goku, Silvia Jato, Mariano Rajoy, Xabarín, Curros Enríquez... No, estás equivocado. Roberto Vilar. Eres a galega, como era? Galego máis ilustre? No, super. A cousa é engadirlle adxetivos, en plan, galega, ilustre, suprema... Galega suprema de Móstoles. Ti en Madrid onde vives? Móstoles non, pero gusta-me Podría suprema ser. de Móstoles. Galega suprema de Móstoles.
No supermarket daban unha gorra. A ver. Foi unha mestuta graciosa, o sea, imagínate esa xente Franco, comendo ellos. nunha mesa toda. A música galega é unha cousa que está en camiño de exportarse, por exemplo, o folclore tradicional galego, a mí me gusta moito. Pues sí. Pues mira. Que ben traído, Oh. Que ben traído. Isto é un instrumento galego, Sí. se chama gaita de cordas. Todos os instrumentos en Galicia chamanse gaita. Hai un programa en televisión de Galicia que se chama Luar, verdad? Luar, é un programa que leva na televisión 25, 30, 40, 100 anos, Sí, máis ou menos. que presenta Galloso. E sempre acaban o programa cunha canción aí moi folclórica, non? Que era, como sería? Aquí Gallos empezaría a dicir o nome dun pobo, sabes? Sí. Boas noites, Corrubedo. Un saúdo tal. para Corrubedo. Por exemplo. Apaga o candil, marica, chus, chus. Apaga o candil que ten moita luz, que ten moita luz, moita claridad. Apaga o candil e achégate alá. Seguir a Víctor Grande en todas as súas redes sociais, que ten un montón, ainda que se chama Bueno, teño redes Moitas gracias por estar aquí hoxe comigo. De nada. Sería maravilloso ver a xente facendo o test de galeguidade suprema do mundo mundial. E que viva Curros Enríquez, Eso.